O deseño da nova Casa Consistorial de Ribeira gaña o prestixioso premio ATEG 2025. A obra foi recoñecida pola súa eficiencia enerxética e o uso innovador do aceiro galvanizado. A Casa Consistorial de Ribeira, recentemente reformada, vén de recibir o premio da Asociación Técnica Española de Galvanización, ATEG, polo seu proxecto para a rehabilitación e mellora da eficiencia enerxética. Este certame, organizado dentro do ano 2000, distingue o uso innovador do aceiro galvanizado en proxectos de arquitectura, enxeñería e arte de España e Portugal. Nesta 10ª convocatoria concorreron obras finalizadas entre o 2021 e o 2025, resultando gañadora a proposta ribeirense da que se destacaron diferentes aspectos. O que están usando é unha doble piel de vidrio para conseguir maior eficiencia enerxética e dar un aspecto do que é a antigua marina tan tradicional da nosa costa, como poden ser na Coruña ou as casas antiguas que temos aquí en Ribeira. Fachada de vidrio e despois tamén iría cunha cuberta vegetal que tamén o que favorecería sería a eficiencia enerxética de todo o edificio. Este apartado da eficiencia enerxética tivo un gran peso, xa que a fachada absorbe a enerxía do sol para reconducilo ao seu interior en inverno, mentres que no verán funciona como ventilación natural. Eso é un principio que sí que funciona, xa se utilizaba moito nas casas como falamos, cas dobles galerías, pero a parte o que nos vai a favorecer é en reducir o consumo de todo o edificio e ter unha mellor ventaxe interior da eficiencia enerxética. Sendo a sostibilidade un piar básico desta rehabilitación que conta cunha cualificación enerxética A máis alta posible. Sin renunciar a un diseño actual e atractivo. O estudo do arquitecto Carlos Seoane foi o encargado do deseño que vén de ser premiado pola Asociación Técnica Española de Galvanización. O recoñecemento ten un traballo detrás e ao final culmina un proceso. Entendo que está ben. A actuación xa fora a mellor puntuada de Galicia e a 12ª a nivel nacional entre as máis de 1.600 propostas presentadas ao Programa de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos, PIREP. Grazas a esta alta cualificación obtida, o Concello de Ribeira conseguiu unha axuda de máis de 2,8 millóns de euros de fondos Next Generation para financiar esta obra. E hai máis actuacións impulsadas polo Concello que poden facerse con algún premio máis, como poden ser o Conservatorio de Aguiño ou a rehabilitación de Punta Castro.